Vou vos ler un poema de reticencias para festexar este Día das Letras Galegas 2020 dedicado a Carballo Carero. Como pudemos viver? Os ollos múltiplos e insomnes de medusa fixosen nos a espreita. As bocas das metralletas apuntándonos. A censura postal, fatídico agoreiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristaos pasando lista as portas das igrexas. Nos cafés, os contertulios anotando as nosas reaccións perante as noticias do radio. Clitemnestra na cama. Na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falar en unha lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, en a cual foi estendida a acta que nos levou o paredón, o cárcere, o desterro. A lingua con que nos indultaron para nos inserir arrependidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo a imprensa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como pudemos viver? E máis vivemos. E comemos. Dormimos. Enxendramos crianzas. Se había que comer, se había leito para dormir ou para amar.